Así loce o Centro de Interpretación Arqueolóxica de San Roque tras a aportación de dúas novas obras de arte elaboradas ao abeiro do programa Xuño da Cultura, que mañá chega á súa fin. Foi un mes moi intenso de cantidad de actividades no que se pode ver claramente pois a iniciativa cultural que ten este concello, todas as súas asociacións, todos os que colaboraron, que realmente pois é encomiable, non? A primeira é este cadro elaborado por unha vintena de alumnos do Obradoiro de Pintura, coordinado por Fernando Yáñez. Leva por título Mensaxe do Mar e reproduce unha obra de Maruxa Mallo. Hicimos unha versión dun cuadro de Maruxa Mallo, que bueno, é unha pintora representativa gallega a la cual está dedicada este año el Día de las Artes Gallegas. El título del cuadro Mensaxe ao Mar, pues bueno, creemos que era el idóneo para este obradoiro, tiene mucho que ver bueno, pues con el mar, con la ciudad de Ribeira, y es una pintora gallega que queríamos pues, bueno, destacar. Xa no exterior, os visitantes do Parque de San Roque serán recibidos por este mural, inspirado en Matisse e que emula coloridas follas de carballo. Foi elaborado por un grupo de 6 usuarios da Asociación de Persoas con Diversidade Funcional Ámbar, coordinados polo técnico en arte Manuel González. É unha temática paisaxística que está inspirada no artista Matisse. Collemos as formas e as máis sinaladas del para darlle forma de carballo, que é a árbol insignia de Galicia. Todo é matizado en colores pastéis para que se pudiera integrar mellor no entorno do parque e, bueno, elaborado íntegramente por eles, que viñeron traballar durante varios días. As dúas obras pasarán a formar parte dos fondos deste centro, onde quedarán de xeito permanente.